días, benvidos, grazas pola vosa presenza. Esperamos que, tendo en conta a inscripción, se vaya incrementando nos próximos minutos e ao longo da mañá. Saúdo de maneira especial os nosos convidados que nos fan o galán da súa presenza e o público, sobre todo o escaso público que xa veu a primeirísima hora, saúdo con entusiasmo redobrados, non? Debo dicir que temos unha alta cota de inscripción para esta xornada e esperamos que tantos que agora estades aquí como os que se vayan incorporando despois participedes realmente da xornada ao longo dos debates, que non sexades meramente receptores da doutrina, digamos, que se imparte desde a mesa, senón que participedes tamén de maneira constructiva, non? Tendo en conta que polas notas que nos temos é o público formado fundamentalmente por representantes de institucións museísticas e culturais, artistas, xentes culturais, comisarios de mostras, críticos de arte, por tanto, na maior parte, por lo menos ata onde chega o noso coñecemento, pois está formado por persoas que teñen criterio para poder participar nos debates xuntamente cos convidados a parte da mesa, non? Por tanto, espérase que o debate sexa en si mesmo enriquecedor e que forme parte, tamén forma parte do obxectivo que nos perseguimos cando organizamos xornadas deste tipo. Esta é a terceira xornada do ciclo entre suspensivos de arte, non? Que se iniciou cando Manuel Quintana Martelo... Si, a terceira xornada, non pertence ao ciclo. Non é o ciclo... Non, perdón. Si, había dúas que eran entre o pensamento e a arte, entre comunicación e arte, e agora ven esta outra, perdón, que máis siquiera o título corresponde así, foi un pequeno lapsus. Para de alguma maneira, tomar en consideración a situación con respecto aos centros os espacios culturais de arte en Galicia, non? As nosas actividades teñen vontade de trascender o propio momento do acto en que se levan a cabo. Por iso, advirto xa que estas actividades son gravadas, son transmitidas, quedan na nosa mediateca, están a disposición para visualizacións futuras e moitas delas xeran, ademais, documentos. Xeran documentos que se editan e que permanecen tamén na nosa mediateca, aparte de que algúns deles poden ter edición en papel. Digo isto porque xa de actividades anteriores a propia coordinación de Manuel Quintana Martelo desta sección, estamos publicando aínda os últimos doutro ciclo anterior que se realizou cando Marisa Sobrino era a coordinadora desta sección, arte e coleccionismo, que reúne os traballos presentados en dúas sesións diferentes do que el ciclo arte máis o que fose, neste caso editado por Rosario Sarmiento, que nos acompaña, Marisa Sobrino, están próximas a publicarse os de actas e educación, que sairán nos próximos meses, cunha edición que está coordinada por Natalia Conceda. É dicir, que estamos aínda tomando en conta resultados do ciclo anterior mentre se está desenvolvendo xa este outro ciclo, máis a xornada de hoxe que, como ben puntualizou, está fora do ciclo entre o que se é a arte. En calquera caso, todas poderán atoparse na nosa mediateca, tanto as grabacións como estes documentos que sintetizan o que se expuxo en xornadas anteriores. El falará máis en detalle do que se pretende con esta xornada. Eu quería salientar só dous aspectos. Unha é que se coloca
nun momento en que os centros de arte foron e están sendo motivo de preocupación e saltaron á esfera pública por distinto tipo de problemas, non? Todos lembramos, pois, desde hai meses, pois, os problemas que saltaron á esfera pública relacionados co Marco de Vigo, agora, pois, o anuncio do peche do MAC volve a ser motivo de preocupación, nun aspecto ou dun corte completamente diferente, pois tamén hai unhas semanas nos preguntábamos que pasaba co Museo de Pontevedra, agora xa sabemos que hai un concurso público en marcha, que, vamos, que se confirma que se vai dotar por medio do concurso público. Ben, que decir que os centros de arte están, por distintos motivos, pois, na esfera das preocupacións do mundo da cultura. Debo decir que, ademais, coincide con que na semana anterior, desde o Observatorio da Cultura Galega, fixemos público un documento que se realizou precisamente a instancias da sección de Creación e Artes Visuais do plenario do Consello da Cultura sobre a provisión dos postos directivos, sobre cales deberían ser, bueno, cal é a situación, en primeiro lugar, e aí non nos referimos só aos centros de arte, senón tamén a outro tipo de espazos ou de equipamentos culturais, cal é a súa situación e cales deberían ser, cando mínimo, as boas prácticas a levar adiante naqueles casos en que non haxe xa unha normativa explícita ao respecto que garanta a provisión e transparencia dos postos directivos dos equipamentos culturais. Nada máis dolle a palabra a Manuel Quintana, que será o que expoña realmente como coordinador da sección cal é o sentido desta xornada e en nome tamén das coordinadoras e coordinador que están. Ben, moitas gracias. Bos días. Bueno, como xa moi ben explicou a presidenta, casi me aforra o traballo de explicalo. Dende a sección de Creación e Artes Visuais Contemporáneas do Consello da Cultura Galega, que coordino dende hai 2 anos en representación da Real Academia de Belas Artes de Galicia, houbo sempre unha preocupación grande pola situación do que é todo o tecido cultural de Galicia. E isto empezou en un principio pola esa situación de incertidumbre na que estaba Marco de Vigo, en donde se pretendía pois que o dirixismo político non afectara directamente a entidades, buscaba unha transparencia e unha elección pois totalmente transparente para unha nova dirección, cousa que finalmente o Concello de Vigo aceptou e propuxo un concurso para cubrir a plaza vacante de director do centro, e que a pretensión de que eso tamén abarque o que é todo o que eles llaman a rede museística do Concello de Vigo. Pero nós como sección, independente de que temos esta outra xornada que se refería a presidenta de Entre e a Arte, o sea, foi entre a traducción e a arte a primeira delas, entre a comunicación e a arte, estamos para celebrar en xeneiro outra xornada que sería entre a psicoloxía e a arte. Son xornadas nas que a preocupación non é a incidencia da arte nos diferentes medios de pensamento e comunicación, senón como estes medios poden influir na arte. E está con nós Jesús Pastor, que foi un dos primeiros impulsores destas xornadas que creo que expliquei máis ou menos ben, non? E outra das grandes preocupacións que tiñamos precisamente era a situación dos diferentes espazos culturais que hai en Galicia. E dou un pouco este pistoletazo de salida para a xornada de hoxe a situación e a caída do MAC, o Museo de Arte Contemporáneo, antes Museo de Unión Bacuf, o Museo de Unión Fenosa, porque nos parecía unha perda pois casi
irreparable para a estrutura do que temos en Galicia. E isto non só triste desto, esta especie de desmantelamento que existe dentro deste ámbito cultural, en este aspecto non só en Galicia, senón se produce tamén no resto do Estado, pero a nos vai nos a preocupar directamente pois o tema galego. E para isto establecimos esta xornada na que se vai a estruturar por medio de o que é dúas ponencias, unha que é sobre a situación actual dos espazos de arte en Galicia e outra é sobre unha visión do que podería ser ou hacia onde deberíamos intentar que fose este tema, e dúas mesas de debate. Na primeira intervención sobre a situación actual de espazos de arte de Galicia, como tedes todos no programa que se o reparte, está a cargo de Ramón Rozas, licenciado de Historia de Arte, comisario e crítico de arte e periodista tamén. E na mesa de debate que a continuación se establecerá participarán Mónica Alonso, artista, Ana Balseiro, museóloga e directora do Museo Provincial de Lugo, e Silvia García, que é a decana da Facultade de Belas Artes de Pontevedra. E logo xa pola tarde, sobre as estrategias de futuro, a ponencia central vai nadar o artista e escritor Antón Patiño, e unha mesa de debate que estará Anxo Lorenzo, director xeral das políticas culturais da Xunta de Galicia, Luís Sirvén, coleccionista, e Manolo Vilariño, fotógrafo e membro tamén da sección de artes visuais do Consello da Cultura Galega. E isto é, de alguna maneira, pois o traballo que vamos a desenrolar e as conclusións ás que pretendemos chegar a partir da xornada de hoxe. Esperamos, como decía a presidenta, que o número de asistentes vai en aumento, porque teño que decir que é o número máis alto de inscritos, polo menos das xornadas, desde que eu estou na sección de artes visuais, e desexarvos que a participación de todos e que sirva realmente para ser unha seria chamada de atención. Nada, moitas gracias, e deixo vos ahora con Sofía Santos, que presentará a Ramón Rozas, e comenzaremos a xornada.